A parroquia taboadesa de Castelo foi escenario da presentación dun traballo audiovisual sobre as fachas, festa de interese turístico que se celebra nesta parroquia no mes de setembro. A Fundación TIC, dependente da Deputación de Lugo, encargouse de elaborar un documental que deu a coñecer con veciños e representantes da Asociación da Localidade que se esmera en manter vivo este máxico ritual de lume. Este vídeo vai permitir que moita xente conozca a festa, que moita xente conozca todo o proceso, que moita xente veña a Castelo e veña a conocer Lugo. Cada paso futuro no rural é máis complicado, pero eu penso que a festa que sigue tendo futuro, os pouca xente nova que hai na parroquia sigue gustando facer a festa, e eu penso que isto que agora é unha festa con futuro. Moitos veciños e representantes de asociacións culturais da comarca participaron deste acto que tivo lugar o sábado. É arquivo, é guardar na memoria e para a memoria, para os que detrás de nos veñan, pois tamén o que estamos facendo agora e, polo tanto, axudar a contribuir a manter tan importante patrimonio inmaterial como é a queima das fachas de Taboada, como é moitísimo o que temos na provincia de Lugo. Un compromiso co rural, un compromiso para facer que o rural sexa atractivo, para facer que os nosos vínculos emocionais se intensifiquen co rural e, polo tanto, sigamos contaxiando ao modo de vida e tamén o desexo de vivir no rural, e moitísimas máis cuestións que a actividade económica ou a dotación de infraestructuras. E tamén isto, recoñecer o valor de aquilo que temos. Os galegos somos recoñecidos polas nosas singularidades territoriais, polas nosas singularidades culturais, tamén históricas, patrimoniais, de contaxio de moitísimas tradicións. Pero se algo hai que tamén nos fai destacar esa especial vivencia da espiritualidade e do crecemento do individuo máis alá do apego á terra, e ese sempre anhelante desexo de participar ou de introducirnos no mundo do descoñecido. Os propios partícipes do mantemento deste patrimonio inmaterial, os veciños que recollen o ritual de xeración en xeración, foron os primeiros en asistir á estrea do documental. Para nós isto é unha costumbre de toda a vida, xa dos abuelos e de todo, isto para min é encantado. Senón non iría a traballar a buscar por un monte adiante os agucios para facer as fachas e todo iso. E que lle parece que se reflicta unha reportaxe, un pequeno documental que acabas de ver? Eu a min encantoume moito, está moi bonito, casi me emocionou e todo. E ademais, a linha eu aí, agora ao final e todo, e bueno, hai cornetos traballando. Para mí é o día máis bonito de todo o ano que temos neste pueblo. É dicir, fago con toda a ilusión, axudo todo no que podo, e paso moi ben ademais, encontro-me moi a gusto. Moi importante, pero moi importante, sí. Eu teño netos en Bilbao, que era ese que falou, e resulta que veñen contentísimos. Discuten, pero eles van, eles veñen todos os anos. Significa un momento de volver ás raíces, de encontrarte cos veciños de sempre, de colaborar todos. Ves a xente maior, como vai pasando aos máis novos, todo iso que sale, xa non é solamente a investigación, senón que vai de boca en boca, transmitíndose, vendo como se fan, entón iso tamén crea ilusión na xente nova, non? É ese orgullo de pertencer a Castelo.